aquí e que ollamos este monumento, eu creo que estamos en certa medida canda eles, porque sin eles non sería posible. Por lo tanto, pois a ofrenda de hoxe creo que tamén ten que ser para Jesús e para Amable. E tamén non quería deixar de lembrar a outra persoa que por circunstancias das últimas semanas tamén está tremendamente presente, Isaac Díaz Pardo, que como sabedes foi recoñecido coa dedicatoria do Día das Artes Galegas hai uns días, ao mesmo tempo que era vilipendiada a súa memoria outra vez e o seu legado pola empresa que el construiu, fundou, alentou e o que lle deu sentido de vida durante tanto tempo, non? E creo que ten moito sentido tamén que hoxe Isaac sexa obxecto desta homenaxe, porque por riba de todas as súas facetas de pintor, de ceramista, etc., Isaac Díaz Pardo o que alentou, o que motivou toda a súa trayectoria, todos os traballos da súa vida foi tamén ese impulso e ese interese por recuperar a memoria histórica democrática, sendo como foi fillo dunha persoa asasinada por ser galeguista e por ser demócrata, sendo como foi ele unha persoa perseguida que se tivo que agochar para salvar a vida. Isaac dedicou décadas de traballo, cada prato que fabricaba e que diseñaba tiña un obxectivo detrás que iba máis alá, que era recuperar memoria histórica e recuperar o noso vínculo cun pasado que estaba roto pola dictadura. E por iso quero lembralo cunhas liñas moi breves. Edicións do Castro inicia unha colección coa intención de contribuir á divulgación de testemunhas que poidan axudar a facer unha aproximación á historia contemporánea de Galicia. As circunstancias que atraparon a nosa terra no 36 fan difícil esta tarefa, pero sería mala cousa que en función de razóns alleas á historia, aínda que valiosas dende algún punto de convivencia, o noso acontecer recente fose silenciado, borrado ou desfigurado, porque temos a seguranza de que o futuro vai ficar lastrado das mesmas chatas que sufra a memoria. É dicir, recuperar a memoria histórica non só por unha vocación de dignificar e de facer xustiza, sino por unha vocación de futuro, de construir un futuro con memoria, porque senón o futuro, como di Isaac, estará lastrado polos mesmos problemas que nos destruíron como sociedade no pasado.